unha casó. Leva encima a toxen defectuoso e a encima corta as dúas cadeas de ADN. Cando as corta, pode ben deixalas ou silenciadas, é dicir, córtalas e elimínanas, ou corrixidas, que para isto utilizan parte do ADN donante. Ten varias aplicacións, pero a máis importante é a da medicina. Se empleó por primera vez para corregir el gen de la anemia falciforme, que es una enfermedad donde los glóbulos rojos tienen forma anómala, de media luna, lo que dificulta el flujo sanguíneo y causa dolor en órganos. Ten algúns inconvenientes, ainda que, bueno, é unha ferramenta moi importante, pero ten algúns inconvenientes, como por exemplo, ao non ser 100% concreta,